fixemos para os asociados, formación da facturación electrónica e dos residuos de envases. Entonces, que pasou? Mesmamente, mesmos poñentes das formacións non sabían dar resposta ás dúbidas dos asociados. Entonces, aí vimos que a cousa iba a ser complicada. E unha vez rematadas as formacións, a maior parte dos asociados dixeron que entre a produción e o que xa tiñan, obviamente non lle sarían as horas dos días para facer máis cousas. Ese malestar empezouse a xerar, agora unha vez que vamos a repetir incluso as formacións, pero moitos abandonaron incluso as sesións dicindo que así que non podían seguir producindo. Entón, foi aí cando decidimos dar un pouco voz a este malestar dos pequenos que vimos en canto á información sobre toda aquela normativa que tiñan que cumprir e como cumprira. Insisto, incluso os poñentes non sabían dar resposta á maior parte das dúbidas que tiñan que consultar aos organismos pertinentes, dos cales aínda non recibiron tampouco a solución a estas consultas. Entón, digamos que isto vai ser como unha posta en práctica un pouco así a voleo en moitos dos aspectos. Hai unha especie de interés en que estemos na ilegalidade. Vale? Usted está ilegal. Claro, despois, bueno, igual non che aplico as sancións o primeiro día, pero o primeiro día xa che aviso que o segundo si che vou aplicar. É dicir, non nos parece xeito de tratar así ao que é un pequeno profesional que se dedica a producir agricultura ou ganadería, ou un pequeno profesional que, aparte deso, fai unha transformación á venta.